moitas lúas novas mirando a cer, máis ondas na praia reventar. Xa non ten sentido ter ou non ter, vivo co meu odio mendiga. Teño moitos anos para sofrer, máis do que unha vida para andar. Eu creo que vai gostar, vai ser interesante os diálogos que teño a rapaza, mas hai algún diálogo que me saliu bonito. E iso vai ser importante. E despois claves, non sei, é un libro de Maceos. É un libro de Maceos. Os lectores que o probaron, que o antes de disto, a xente que eu testei este libro así, amigos e tal, todo o mundo vai dar aí. É dicir, é un libro de Maceos. De Maceos intensas. Eu creo que iso é o fundamental. Que hai unha ruptura brutal entre o que fomos e o que non sabemos que somos agora mesmo, non máis ben. Entón é unha invitación a escoitar, é un convite a escoitar, a que os nenos escoiten, a que escoiten os vellos, a que escoiten o idioma dos vellos, porque ese é o idioma, así é onde está a raíz, é onde está o... onde está a autenticidade de todo isto. Este momento é un mirevir, non? Un bule-bule. Pero que vai supor? Bueno, pois o que expliquei aí. É dicir, evidentemente supón o compromiso de entregar con dignidade este premio a xente, que a dona deste premio é xente, é dicir, é que son os galegos, é a nación. Entonces a nación dos nenos, ¿no? Es decir, os que van a falar galego dentro de 100 anos. Es decir, o único que teño que facer eu é intentar facelo ben, nada máis. Xa non ten sentido ser ou non ser.